Más de uno Pontevedra. Onda Cero. Que bonitos son os xoves, gustanos moito este día aquí no programa, sobre todo cando chega esta hora, cando soa esta sintonía, porque significa que aínda temos tempo para unha conversa máis, que o que nos gusta nos na radio, conversar. Temos tempo para a última antes de marchar. Xa saben que é un espazo que dedicamos a coñecer máis a homes e mulleres de Pontevedra ou non, de Pontevedra de nacemento ou de Pontevedra de corazón, ou que anden polo mundo pero que teñan algunha relación especial con esta cidade. Pois ben, hoxe imos falar cunha muller que é actriz, que é filóloga, que sobre todo é contadora de historias e que ademais é titiriteira. E eu vou reivindicar ese termo. Ela é Raquel Queizás. Moi bo día, Raquel. Moi bo día, Susana. Quero reivindicalo porque hai quen o usou así con un aspecto pexorativo. Eu penso que ti tamén o vas reivindicar. Gústache dicir que Raquel Queizás é titiriteira? Desde logo, é moi orgullosa que estou. Sí, sí. Ti non naciches aquí, Raquel, ti naciches nunha pequeniña aldea de Verín, na provincia de Ourense, que se chama Queirugás. Cando comeza a túa relación coa cidade de Pontevedra? Pois foi, vinme de Madrid, que é moita historia, pero cheguei a Pontevedra no 2008, creo, sí, 2007-2008. Así cheguei a Pontevedra. E, bueno, foi unha cidade que sempre me gustou de Galicia. Sempre, sempre. E da que sempre soñaba con vivir nela, curiosamente. O único que me botaba para atrás daquela era a celulosa. Bueno, siga aquí a celulosa. Tantos anos despois, siga aquí o debate en torno a ela tamén. Pero claro, diste, hai moita historia, pero iso é perfecto para unha muller que se dedica a iso, a contar historias. Así que imos contar a historia desde o comezo. Cando comeza a paixón en Raquel Queizás pola narración oral, pola lingua, pola lectura, por contar historias? Pois foi unha afortunada, porque me criei cos meus avós, alá, en Queirugás. Os meus pais estaban en Suíza, como moitas de nós, non? Cos pais emigraban. As historias todo o día. A miña abuela era moi boa narradora, o meu avó tamén. Contaban, como decía a miña abuela, non eran contos, eran verdades. E entón estábamos co tío, daba igual a hora do día. Servían as historias para entreternos mentres debullábamos o millo, ou vendimábamos, ou nos quentábamos o lume, ou se había que facer un camiño monte a través, sempre había algo que contar. Así que desde nena, e eu lín por aí na túa páxina web onde falas un pouquiño de ti que eras tímida. Como se vence a timidez para contar as historias? Porque tes que estar falando para os demais. Pero fíxate, mira, cando eu iba á escola, que en Queirugás non había escola, entón había que ir a Verín. Todas as compañeiras de Queirugás iban a un colexio público e a mí me meteron no colexio de monxas, entón xa non tiña xente conocida. Claro. Son nos recreos conseguía contar historias, sobre todo cando chovía, nos metíamos no patio cuberto, ali nunhas escaleiras que dan aos vestidores do colexio María Inmaculada de Verín. Foi espontáneo unha vez. Empecé a contar algo a unha compañeira de clase e debeu falar cos demais e ao final, pois, cando chovía reuníamos ali ao redor e lle contaba historias que me contaba a miña avoa, moitas de terror, claro, de medo, da compañía, do demo. Para eles era, non sei, daquela supoño que sería ciencia ficción e para min era o pan de cada día, non? Claro. E foi así pouco a pouco, porque hasta aí, non sei, hasta podíamos parecer amigos, sabes? Que va, me costaba moitísimo, moitísimo. Sufrín bullying no cole, sabes? Sí. Isto pouca xente o sabe. Sí. Foi dura a miña nenez nese sentido. Pero cas historias conseguía, non sei, sentirme arroupada. Cando contaba, perdía medos, perdía inseguridades, e logo veu o teatro. Primeiros títeres, porque xa de pequena movía trapos ou coladores como se foran personaxes. Se non había que inventar. E logo foi o teatro tamén, me axudou moitísimo
a vencer a miña timidez. Sí. Que ben que utilices o verbo axudar, para referirte ao que supuxo para ti desde ben nena o teatro e o feito de contar historias. Axudouche entón a vencer a túa timidez e tamén pois a que a nenez fose un pouco mellor, non? Fora dese bullying que ti sufrías tal vez nesa escola. E despois iso se converte nunha profesión, porque pasaron anos, non moitos, que Raquel que quizás é moi nova, pero pasaron anos e podemos dicir que ti vives disto? Vives de contar historias, Raquel? Pois sí, vivo do conto no sentido literal. Que maravilla, Sí. Fago máis cousas, non? Porque nos meus contos mesturo moitas artes. Tive a sorte, agora o vexo como sorte, de formarme de forma, entre comillas, autodidacta. Non conseguín estudiar na Resat porque non tiña cartos, entón cando fun a Madrid tiña que buscar traballo e conseguín entrar nunha compañía de teatro, unha escola de teatro, o Teatro Asura, que buscaban unha secretaria e habían que pasar a Basoira. E eu dixen, eu sí, canto queredes que che pague? E dixen, deixame facer cursos, por favor. Entón cambiei-no por iso. Entón estuve teño que recoñecelo, cos mellores, con Eric Lebón, con Fabio Mangolini, con John Estela. Tiven esa sorte. Aí traballaba, non? Era secretaria, a limpadora, pero facía os cursos. Ai, que historia tes ti, Podes tamén montar algún espectáculo contando a tua propia historia, Raquel. Non, ainda non fixen nada, pero sí, parece que sí, que hai moito que contar. Sí. Bueno, iso que ti nos contas de traballar e de formarte ao mesmo tempo, chegou despois de estudar en Santiago de Compostela Filoloxía Hispánica, que eu dicía que Raquel que quizás era tamén filóloga. Vexo que todo sempre relacionado coa palabra, coa lingua, non tiñalo claro. Empecé en empresariales. Iso nada que ver, iso todo o contrario. Non sabe. Sí, o meu pai daquela como se pensaba moito, non? Vete a filla en empresariales que acabará sendo empresaria. E son autónoma. Ao final, de algún modo, mira. Pero non, esa facultade viñeme en riba. Sabes todo, non sei, eu son moi empática niso. Entro nun espazo e sei se encaixo ou non. E como que me caía o teito en riba, sabes? Era, e estudiei Dereito Mercantil, fixen exámenes de sociedade anónima, pero non podía máis, non era o meu. Quixen facer fotografía en Mestre Mateo, en Santiago, porque é algo que tamén me apaixoa, pero tampouco me deixou o meu pai. E ao final dixen, pois mira, vou facer o que me gusta, que é a literatura gústame, pois vou me meter en filoloxía. Tampouco sabía o que era, É unha carreira que recomendo a xente que lle apasiona a literatura e a lingua, porque é o que non sabía se iba a ter futuro, porque nunca quixen opositar. Eu podría ser profe de instituto de literatura, que me encanta a ensinanza, pero non preparar oposicións. Xa. Entón, esa é unha peaxe que non te apetece. No, entón escollín, pois mira, mal que lle pesar aos meus pais daquela, porque levaron un disgusto moi grande, dixen, mira, vou facer teatro. Sí, foi así. Fixo teatro, xa nos contou que estivo traballando e formándose en Madrid, despois xa seguiu narrando historias por boa parte de España e despois foi cando xa volviche a Galicia e te asentaches aquí. E que tal Pontevedra para vivir do conto, Raquel? Pois aquí, que che diga, eu para min é a cidade raíña de todas, porque temos o Salón do Libro que pronto volverá. Eu escoitara en Madrid cando estaba en Ler León outro evento tamén literario, falar maravillas ali os leoneses de Pontevedra, sabes? Que era como, e tú eres gallega e conoces esa bandeira? E eu, sí, claro que coñezo, xa me gustaría, decía eu, non contar ali. E que curioso que gracias a Andrea Bayer de Berrobambán, porque ao final o mundo é un pano, coñecín a súa parella facendo un curso de monicreques en Caspe, Zaragoza, lle dixen que iba a volver para Galicia e, encantadores, abrironme a porta e traballei con eles un tempo e contei no salón. Cando entrei eu, recordo que era o tema do amor, que había un sofá, un sillón grande con os brazos en forma de corazón que te daban unha aperta xigante. Dixen, que me iba a decir a min que iba a acabar contando aquí? Que honor.
Que ben. Agora estás falando do salón e seguro que moitos ointes están pensando que ganas de volver sentarnos en todo o que poñan ali no Salón do Libro, non? Que non lo perdimos neste último ano tan horrible e que falta nos fai, todo o que aprendemos, e os maiores e os peques ali no Salón do Libro, e agora eres un nome fixo case, cada Salón do Libro aquí en Pontevedra, e na túa web, Raquel, vexo que a pesar de todo sigues te movendo ou comezas a moverte, porque vexo que neste mes de abril xa tes moitas citas, que te vas a moitas biblios e coles. Non sei se hai algunha biblio de Galicia que non te coñezas. Ai, pois hai. Quedan aínda, bueno, pois que conviden a Raquel quizás, pero nunhas cantas tes estado. Sí. Moito me gusta ir ás bibliotecas a contar aquí en Galicia e fora. Ahora, si todo vai ben, a finales de mes vou estar en Zamora, en Valladolid, en Salamanca, contando tamén. Que ben, pois oxalá, vexo que varias das que tes agora en abril aquí en Galicia xiran en torno a Xela Arias, claro, é homenaxeada nas letras. Que contas ti de Xela? Foi un descubrimento, A ti tamén, sí. Sí, pero sabes, vouche contar algo que mellor non saben as ointes e os ointes, que eu tamén descubrín fai pouco e me sorprendeu. A ver, non sei, ten que ser unha idade, un contexto. Eu lembro cando saía nos 80, que vou cumprir 46, para que fagades un cálculo. Xa dicía eu moi nova. Pola noite había unha cantiga, unha canción que puñan nos pubs, non? Que me chamaba a atención pola letra e máis que porque a cantaban homes, non? Dicía algo así, eu non canto ben, pero era así, en castelán. Eres un pulpo con tu mujer, la mano seas una y otra vez. Sónate? Non me soa. A ver, é unha canción que sonaba nos pubs. Eres un pulpo con tu mujer, la mano seas una y otra vez. Eres bruto como un arado. Eres, vamos, contra os machistas e os abusóns dun grupo de Vigo que se chama Desertores. Esa letra compuxo Xela Arias. Anda, pois hai na buscar. Eu decía, cantan homes, pero esta letra isto escribiu non unha muller, e tiña razón. Non a pudo escribir un home, claro. E descubrín isto fai pouco, porque eu sabía que compuxera tamén, porque diso tamén desfalo, sabes? A miña filla que ten 10 anos, cando me ensinei a foto de Xela coa chupa típica, que bueno, la ten unha ahora, me gustou, e ten unha chupa dos 80 destas, non, que están de moda ahora. E díceme, que? Está homenaxeada este ano das letras galegas? E eu, sí. Hola! Parece viva, non? Porque lle dicen que morrera moi nova e tal, e dice, que ben, tiñan que ser todas así, tía, non? Porque non vai desencaminada. Máis, sí, non? Sí, claro. Eu penso que Xela Arias é unha figura estupenda para reivindicar as nosas letras e para contarlle, non, aos máis cativos, porque o público maioritario de Raquel quizás son os máis pequenos. E dinme conta, cando eu estaba pensando que hoxe ia falar contigo, dinme conta que facemos moitas entrevistas a xente que se dedica a isto tan importante de contar cousas e sempre vos preguntamos moito por vos, e de feito me encanta porque me está encantando todo o que ti me estás contando, pero nunca vos pregunto polo voso público. Quero que me fales do teu público. Adoro yo. Boa, mira, hoxe veño dun colexio, se chama Barrantes, un pois de Tomiño. Tiñamos que facer contadas ao aire libre, con un espectáculo que teño que se chama Somos Iguais. Sempre procuro nas miñas historias, antes, que non estaba a pandemia, había outro tipo de interacción, saían comigo, poñase no lugar da personaxe, actuaban, agora non se pode, non? Hai que manter as distancias, tal. Pero bueno, hai outros recursos, eu sempre o vexo así, hai que buscar solucións, non? E eran desde 3 anos ata 11, 12, todo o cole pasou. Como agradecen as historias, como opinan, que non sei, me fascinan, aprendo tanto con todas elas e con todos eles. É un público exixente, non? Porque se algo non lles gusta, creo que se nota rápido. Sí, que me viñan a poñer estrellas, e dicían, 10 estrellas? Non, moitas máis, cando volves? É fantástico. E sempre lles pido mesmo, non? Lles digo, mira, agora toca vos a vos contar estas historias.
vale? Como me dicía miña abuela, non? Para que non se perdan. Claro, que cheguen ás A vosa casas, maneira. non? E que as conten nas casas, a súa maneira. Claro. Está ben, con esa liberdade. Raquel, pois que gusto charlar hoxe aquí contigo. Teño que chamarte máis veces para que nos contes Cando historias, queiras. Encantada. E oxalá que todo isto vaya pasando e que os que contades contos poidades volver facelo como vos gusta, non, interactuando máis con ese público tan atento que tedes, e nosos da radio poidamos manter estas conversas tamén como nos gusta, Raquel, que é poder mirar os ollos, non, terte aquí sentada na emisora, así que oxalá, pouco a pouco, imos pensar que está máis preto ese momento. Pronto. Que non falten nunca as historias, nin as ganas de contalas. Raquel, cuídate moito. Igualmente. Moitas grazas, Susana. Que gustazo, agardo que vostedes o viviran igual este ratiño de charla, esta última antes de marchar con Raquel Queizás, que é unha muller maravillosa, xa ven, solamente coa voz, verdade? Parece que nos envolve na historia que nos está contando.